E dada a trascendencia que teñen as eleccións á Rectoría da Universidade de Santiago, porque por primeira vez na historia da Universidade de Compostela imos ter unha reitora, temos unha especial atención en Onda Cero ao proceso electoral que se encamina hacia esa segunda volta das eleccións á Reitoría da Universidade de Santiago. De novo temos connosco a catedrática de Estadística e Investigación Operativa, candidata á Reitoría da Universidade de Santiago, doña Rosa Crujeiras. Rosa, moi bons días. Moi bons días, Ramón. Ante todo, moitas felicidades porque co 41% do voto ponderado, con apoio maioritario de todos os sectores, gañou vostede a primeira volta das eleccións. Bueno, pasado un tempo, Rosa, que sensacións ten? Bueno, a verdade é que estamos moi satisfeitos, moi sorprendidos tamén, hai que dicilo, con este apoio tan maioritario en todos os sectores da comunidade universitaria, non? Entón, bueno, sí, pasados os primeiros días reflexionando, pois pensamos, non, que este resultado o que ven é a avalar un proxecto, que é un proxecto de universidade para todos os colectivos, non, donde todas as persoas que forman parte da comunidade universitaria se sinten representadas e, bueno, o obxectivo é seguir trasladando este proxecto e seguir sumando apoios, non? Porque para sacalo adiante, pois precisaremos de todas e de todos. Bueno, como encamina vostede esta segunda volta das eleccións? Hai que lembrar que as votacións son o vindeiro 11 de marzo, parece que está lonxe, pero está aí a volta da esquina. Non, está aí, non queda nada. Bueno, nos continuamos a traballar dende o mesmo día despois das eleccións. A nosa idea nestes días é seguir discutindo, falando coa comunidade universitaria, presentando o proxecto a través de xuntanzas cos distintos colectivos, cos centros, pero xa cun enfoque máis de traballo, non? Na primeira rolda, pois vamos a presentar o noso programa, o noso proxecto, as principais novidades, digamos, e bueno, nesta segunda volta o queremos plantear un pouco dende outra perspectiva, pois xa tamén dando mostra do que faríamos, non? Se chegamos á reitoría, traballar cos centros, cos grupos de investigación, cos centros docentes e de investigación, cos servizos, dialogar e tratar de buscar propostas en común, non? Van a ser uns días intensos, iso sí. Lin non fai moito unha entrevista na que vostede ve a universidade ou propón un exemplo de bo goberno, de transparencia, de corresponsabilidade. Cal serían as súas principais, neste caso, tendencias ou a lo menos cal sería, se vostede fose a rectora da Universidade de Santiago, que serían as súas prioridades para a Universidade de Santiago? A ver, eu neste caso, non? E ademais me gusta insistir nesta idea da universidade como, xustamente como dicías, Galmondo, de modelo de bo goberno, de transparencia, de corresponsabilidade. Non somos unha institución de educación pública, creo que temos que dar exemplo no que facemos e en como facemos, non? Na universidade, non, temos a imensa sorte de contar, non, coa nosa autonomía universitaria que temos que exercer con responsabilidade e con transparencia e con corresponsabilidade. A que me refiro? A universidade ten moitas estructuras e subestructuras. Pensemos que contamos con departamentos, con centros docentes, con centros de investigación e cos nosos órganos de goberno, con o noso Consello de Goberno e con o noso claustro, non, o máximo órgano de representación. Eu penso que temos que reactivar esa estructura de gobernanza a través do diálogo, pero a través das propostas comuns, non? Eu penso que é moi importante que recollamos a visión de todos os axentes dentro da estructura, porque todos aportamos, non? E que isto ten que, como dicía antes, ten que ser un proxecto de todas e de todos. Temos que ser exemplo de bo goberno. Temos que promover os valores democráticos e temos que facer que a nosa universidade sexa bandeirada disto e máis nos tempos que corren. Rosa, nos estás escoitando moitísima xente que en Santiago entende que a Universidade de Santiago é a universidade da cidade, non? A Universidade de Compostela. Que proporía a súa candidatura? Que propón vostede que ata o de agora non existe ou vota vostede menos da universidade? Bueno, é a Universidade da Cidade, é a cidade da universidade, non? Eu me gusta sempre recordar que Santiago de Compostela é unha cidade universitaria porque a súa identidade non se entende sen a súa universidade, non? Creo que isto é un exercicio que temos que facer das dúas partes, non? Poñer en valor que nós como universidade estamos nunha cidade histórica e que esta cidade
define boa parte da súa identidade a través da súa universidade. Creo que esa posta en valor mutua é importante, pero como a potenciamos? Non? Penso que temos que seguir abrindo esas canles de colaboración. Non me refiro únicamente a colaboración institucional co Concello, que necesariamente ten que estar aí, e, bueno, pues na visita á alcaldesa, a verdade é que foi moi positiva, non? Porque penso que tomamos moitos puntos de colaboración, pero sobre todo coa cidadanía. Temos que abrir os espazos da universidade á cidadanía, que se sintan parte tamén, que entendan a nosa actividade, non só a cultural, que é moi importante, pero que se sintan orgullosos de ter na cidade unha universidade como a nosa, que é unha universidade punteira en investigación, que é punteira na formación de profesionais, non? Por suposto, na actividade cultural, na defensa da lingua, que é unha universidade histórica, que é unha universidade internacional e que é unha universidade que nos posiciona tamén como cidade, como país, pois máis aló desta esquiniña da península. Temos en Santiago esa residencia, o falamos na anterior vez que tivemos a oportunidade de falar con Rosa Crujeiras, temos esa residencia, ese campus sur que forma parte da vida dos composteláns, ese auditorio da universidade que hai que, bueno, pues poñerlo tamén en valor. Me imagino que hai moitas infraestructuras que, canto menos, son mellorables, non? Sí, a ver, de feito, a mí me gusta enfocar este tema dende dúas perspectivas, non? Falemos de patrimonio da universidade. Eu penso que ás veces temos a visión dende a universidade, non? Do patrimonio case como unha carga, porque é difícil de manter, é un custo dentro das nosas axustadas contas, non? Pero é algo que nos distingue. Nós temos unha universidade de máis de 500 anos. Non podemos comportarnos como se tivéramos 30. Temos que poñer en valor todo isto, non? Onte xustamente estábamos nunhas xuntanzas cos residentes e lles facíamos reflexionar sobre onde estaban, vale? Nos colexios maiores, no Cadarso, no Fonseca, onde estades? Estades nun dos primeiros campus máis importantes do Estado, xunto coa Residencia en Madrid, a Residencia en Santiago, o grande proxecto do reitor Cadarso, e non o sabían. E vives aquí, vives neste espazo durante 4, 5, 6 anos e ninguén cho contou. E a verdade é que, fíxate, nun momento de 10 minutos de contarlles un pouco a historia, vías nas miradas deles, estamos nun sitio especial, non? Entón, eu creo que hai moitas cousas, isto non custa cartos, esta posta en valor non. Agora, a restauración, a rehabilitación dos nosos edificios, sí que financiamento, nos aí abogamos e así o dicimos e o defendemos, por unha aposta dende o público. Nos tocará negociar o plan de financiamento coa Xunta de Galicia. Temos tamén que facer valer e tamén facerlles entender e facer propostas, non? Que sexan en positivo para restaurar, para poñer en valor, para poñer en funcionamento edificios pois como a residencia, o Colexio Maior San Clemente e o auditorio, que pensemos que é das salas de maior aforo sen asentos dentro da cidade, non? Que sería un espazo maravilloso para potenciar pois artes escénicas, outro tipo de iniciativas culturais, e mesmo un espazo para a comunidade e para a cidadanía, non? Un espazo de convivencia. Me gustaría, señora Crujeiras, tratar dous aspectos que tamén creo que son claves para a universidade. O que considera vostede unha emerxencia social, a vivenda, tamén a captación de talento, non, para a Universidade de Santiago. Imos con vivenda para persoal da universidade, tamén para estudiantes. Que propón vostede? Vamos a ver, nos aí sí que sempre se pon o foco no estudantado, non? Porque o que non podemos permitir é que a universidade perda talento, ben sexa de estudantado ou de persoas traballadoras, por falta de vivenda, non? Entón, nos o que podemos facer no marco do estudantado realmente non vai a solucionar a emerxencia social da vivenda que temos, pero sí que podemos aportar. Temos que tratar de facer un esforzo e priorizar esa recuperación do Colexio Maior San Clemente, pero temos que, con as institucións, tratar de poñer en marcha iniciativas de convivencia interxeracional, con persoas maiores, tratando de evitar a soidade non desexada, iniciativas que levan dende comezos dos 90 noutras universidades en marcha, non? Aí temos que contar tamén coas institucións e coas institucións do terceiro sector, por exemplo, a compartir vivenda con persoas con discapacidade en pisos, en vivendas de autonomía. Estos son iniciativas que hai noutras universidades. Isto o planteamos aquí no Concello en Compostela, tamén no Concello de Lugo,
e pensamos que pode ser un bo marco de colaboración. E, por suposto, estar moi pendentes e reclamar e ser partícipes das políticas de vivenda a distintos niveis. Non se pode deixar a universidade de lado nos plans de vivenda que se fagan dende as entidades que teñen competencia nela. Tamén, Rosa, quixera preguntarlle de que xeito ve vostede a captación de talento necesaria para a Universidade de Santiago. Como plantexaría vostede esa captación de talento de profesores, de proxectos, tamén de alumnos? Ben, eu creo que aí temos que, bueno, pues distinguir as distintas estrategias, non? A nivel máis local, a nivel internacional, por suposto, no que é o estudantado, e no que son pois as persoas traballadoras, non? En todos os eidos. Eu creo que, por exemplo, no ámbito do estudantado, a nosa estrategia de captación debe ir máis dirixida, máis focalizada, máis orientada ás expectativas, aos ámbitos de traballo que teñen nos distintos centros docentes, non? Eu creo que dependendo das especializacións do que ofertemos, pois os lugares, non, aos que nos podemos dirixir a nosa oferta, estou pensando no ámbito internacional, pois son diferentes, pois nunhas titulacións e noutras. Penso que temos que facer algo máis focalizado e, por suposto, falado e traballado cos centros. Temos que, tamén no estudantado, temos que pensar no medio prazo, non? Se fala, a mí me gusta aclarar isto sempre, non? O descenso demográfico en Galicia, non hai un descenso demográfico, hai un descenso da natalidade. Galicia seguiu a subir en poboación, son os datos do Instituto Nacional de Estatística, pero población inmigrante. O que temos que facer é que a universidade sexa un espazo donde a xente que ven a vivir aquí vexa a universidade tamén como unha oportunidade para as súas fillas e fillos. Ten que ser un espazo inclusivo, un espazo que facilite tamén que as persoas que chegan á nosa sociedade tamén vexan a universidade como unha oportunidade. No ámbito e a captación do talento, tanto no persoal técnico como no persoal investigador, sabemos, non? E isto é un problema estrutural do sistema universitario estatal, que os salarios nos postos de acceso á carreira son pouco atractivos en comparación co que hai neste momento no mercado de traballo. Se a iso unimos, non, que a carreira académica é unha carreira longa, incerta, que na parte técnica temos que dar unha estabilidade aos procesos de promoción, non? Claro, a nos se nos presentan dificultades serias a hora de incorporar persoal e de afrontar o relevo xeneracional. Que pretendemos facer? Ben, intervir onde podemos, que é na acollida, en termos plans de acollida, plans que permitan que as persoas que veñen a traballar connosco saiban que lles pode aportar a universidade e que espera a universidade tamén delas, apoio no desenvolvemento das carreiras e acompañamento, sobre todo. Eu creo que algo do que estamos faltos na nosa universidade, que sí teñen outras institucións, co cal sí que podemos tratar de ver como adaptar pois estes procesos de acompañamento no desenvolvemento de carreira, non? Que pois se entra unha persoa, poñamos un persoal investigador, vale, que esperamos nos vindeiros 2-3 anos, que pida un proxecto, que dirixa unha tese, que faga unha estadía. E o mesmo no persoal técnico. Temos un grandísimo reto no relevo xeneracional do noso persoal técnico. Sae pola porta persoas que levan máis de 20 anos en xefaturas de servizos, na nosa estrutura de xestión que sostén o funcionamento da universidade. Temos que axudar a formar a que a xente tamén se desenvolva dentro deste ámbito. Isto podémolo facer dende dentro e creo que temos a obriga, porque senón, repito, o acceso non é atractivo comparado co que hai fora, pero isto non é exclusivo da nosa universidade. Rosa, a Universidade de Santiago tamén está en Lugo. Como ve vostede a situación do campus de Lugo e cales serían as bases do seu proxecto para Lugo? O campus de Lugo é un campus con unhas enormes potencialidades e dende a nosa candidatura fixemos unha aposta firme polo campus de Lugo, que se materializa, pero non só, en que nos contaríamos cunha vicerreitoría de coordinación do campus, que ocuparía Roberto Bande, o actual decano de Administración e Dirección de Empresa, e 2 vicerreitorías xerais,
que estarían situadas en Lugo. A de Cultura, Lingua e Patrimonio estaría frente a Ana Cabana, que é docente en Humanidades, ela é da área de Historia Contemporánea, e a Vicerreitoría de Innovación e Transferencia do Coñecemento, que ocuparía Marcelo Maneiro, é profesor na Facultade de Ciencias da área de Química Inorgánica. Por que estas vicerreitorías? A de Coordinación do Campus, porque pensamos que temos que tratar de fortalecer a coordinación, a cohesión do campus, a relación coas institucións, Concello, Deputación. Pensemos que o campus de Lugo se sostén en boa medida e se crea polo apoio das institucións. Non somos a única universidade na provincia de Lugo cun campus especializado, un campus achegado ao terreo, ao desenvolvemento rural, ao desenvolvemento do sector primario. Por iso tamén o que teñamos aí, a parte de innovación e transferencia de coñecemento, que sería unha vicerreitoría de toda a universidade, pero xustamente no caso de Lugo contamos coas plataformas tecnolóxicas que poden ser un engarce, non, importante co tecido productivo, con distintas asociacións que permitan axudar a potenciar toda a actividade do sector primario tan importante na economía da provincia. Rosa, que sensacións ten vostede de cara a esta segunda volta das eleccións á reitoría da Universidade de Santiago? Lembramos que este venres comeza a campaña electoral para esta segunda volta que culmina o 11 de marzo coas votacións. Que sensacións tanto profesionais dentro do mundo académico, pero sobre todo persoais ten vostede? Mira, a primeira sensación é o día seguinte, non, da primeira rolda que, nesa tarde noite, na seguinte mañá, recibas unha chea de mensaxes e eu me paraba a pensar, porque houve un momento, non, nas primeiras horas, de que se me preguntas como me sentía esa tarde non che sabería responder, non? E eu creo que a palabra que define a sensación que temos é responsabilidade. Tivemos moitísimo apoio da comunidade universitaria, e creo que isto é toda unha responsabilidade mantelo, convencer a xente que non nos apoiou na primeira volta, tratar de convencelos de que isto tamén pode ser o seu proxecto, escoitar a todo o mundo. A mí isto me parece fundamental, e a responsabilidade de non defraudar, de que facer que isto sexa real, porque hai unha segunda volta, hai que volver a votar e as cousas non están feitas. Contaba vostede os resultados que obtivo na primeira volta? Non, sinceramente. Creo que con 4 candidaturas, 4 boas candidaturas, 4 bons equipos. Eu creo que tamén é importante salientar isto, non? Había moita xente implicada, que creo que eso tamén di moito de nós como universidade, non? Que tanta xente se quixera involucrar en liderar a universidade nos vindeiros anos. E creo que isto hai no que poñer en valor, non? Temos a nosa autonomía, a nosa responsabilidade e a exercemos. E creo que isto é unha lección que deu a nosa universidade nestas eleccións, non? Entón, realmente, con 4 propostas, con 4 equipos, parecía difícil, non? Que calquera resultado se fora máis aló do 27%, do 30%, non? Pero bueno, os resultados están aí, nos moi satisfeitos e moi agradecidos. Bueno, pues o día 11 de marzo, segunda volta. E, aquí o contaremos. A ver que acontece, o 11 de marzo, e eu tamén quixera agradecervos tamén, en particular a vos, a Onda Cero, a todos os medios, os pendentes que estivestes da vosa universidade, non? Que para nós tamén é un orgullo que nos metades na vosa axenda. Bueno, a Universidade de Santiago sempre pendentes, por suposto, do día a día da nosa querida universidade e, de un xeito moi especial cando hai eleccións e, sobre todo, cando se vai facer historia, porque por primeira vez unha muller vai ser reitora da Universidade de Santiago, pero sempre en Onda Cero estamos pendentes do día a día da actualidade da Universidade de Santiago de Compostela, porque a Universidade de Santiago, da nosa casa. Rosa Crujeiras, desexamos moitísima sorte nestas eleccións, estaremos en contacto e moitísimas gracias por estar unha vez máis connosco aquí en Onda Cero. Nada, moitas grazas a vos.